Os muiños de Batán volverán funcionar o vindeiro sábado 13 de agosto. Ribadumia recupera a festa do pan despois de 2 anos en branco pola COVID. Este é un evento turístico, gastronómico, cultural tamén, que, bueno, eu creo que cada ano pois, está medrando. Cultural é porque no marco da festa recréase o procedemento tradicional de elaboración do pan, incluindo a moenda. Ás 9 saímos daqui da Carballeira hacia os muiños do Batán para a representación da moenda do millo do país, amasado e a elaboración tradicional do pan de millo. Xa ás 10 da noite a programación volverá a centrarse na Carballeira de Ribadumia. Aquí haberá degustación e xantar popular a prezos asumibles para todos os petos. Degustación das distintas variedades de pan e a cea de confraternidade, que haberá ovos con pan de millo e outros produtos a precios moi módicos. O que é os ovos, estamos falando dun precio de 2 euros e a botella de viño tinto do Salnés pois estamos falando de 2,50. Precios moi módicos para que poida participar todos os veciños e todas as persoas que se queiran acercar aquí a Ribadumia. Outra das actividades estrela da festa é o concurso de sobremesas elaboradas con pan e de empanadas de millo, recuperando receitas tradicionais e moitas veces descoñecidas. Me dixeron que tiña que facer as papas porque son moi antiguas, de antes, de toda a vida. E claro, preparinas, pero con todo xeitiño, porque claro, tuve que preparalas. Con pouco de leite, fariña de millo e fariña triga. Dixéronme que fixera as chulas, fanse con leite, agua, ovos, mantequilla, azúcar e, bueno, e algo máis. A deste ano será a 19ª edición da Festa do Pan. O Concello xa mira cara ao ano que ven e adianta. O 20º aniversario solicitarán a declaración de interese turístico de Galicia. Po ano vamos a cumplir a 20 edición, é moi importante porque aí de alguma maneira vamos a declarar esta festa de interés turístico de Galicia e polo tanto, bueno, eu creo que temos que ir cada ano, si pode ser, medrar nesta festa, neste evento. Este é un evento que o último ano hubo máis de 1.300 persoas, na que había moitos veciños, pero había xente tamén de fora. Toda a programación completarase con obradoiros pros máis cativos e música, incluindo a actuación do grupo Xironsa.